Así bajo-y el tambre en Ponte Maceira. Suena con fuerza y, aunque no lo parezca, la situación ha mejorado. Se está un pouco máis calmada, xa se notou que baixou bastante o caudal do río e agora, claro, está chovendo e haberá que esperar as previsións. Protección Civil vigila el río, que sigue desbordado, mientras los vecinos vuelven a sus casas. Carlos fue uno de los afectados por las inundaciones. Literalmente tuvo que irse de su vivienda. Claro, porque no momento que o río bota fora, colle unha corriente por aí pola carretera, tes que ir, non podes quedar dentro. Ya no hay agua, pero sí secuelas, muebles destrozados y la humedad impregnándolo todo. Entrou hasta a altura esa aí. Non me some a humedad na parede, non está mollado isto aquí, mira. Y así con cada temporal. O daño moral. Isto non llo deseo a ningún enemigo. La situación se repite aquí, en este restaurante. Han tenido que cerrar porque literalmente entró el río. Tivemos un pouco de previsión porque xa era visto que iba a subir e quitamos todos os muebles e as cousas que puidemos, non? O momento é máis limpieza e, bueno, unha terraza aí de madeira que temos que tamén a destrozou un pouco e tal, pero, bueno, toca remontar. Hoy el río da una tregua, pero los vecinos de Ponte Maceira tienen claro que con un nuevo temporal volverán las inundaciones. Porque los vecinos tienen claro cuál es el problema. La empresa que gestiona este embalse, que no abre las compuertas y el río, ya caudaloso, se desborda. No puedes tener un embalse a un 85-90% de capacidad todo el año sabiendo lo que va a venir. Es que esto no es decir, es un tsunami, no, no es un tsunami. Desde el Concello de Ames se han enviado a la Xunta un escrito urgente para que tome medidas. Que o embalse Barrié pois debería abrir antes as comportas, deben ter esa previsión. Si probablemente se abriran as comportas con tempo suficiente, xa non teríamos que evacuar esas dúas vivendas, tres vivendas, que é sempre no mesmo caso. Esperan una respuesta mientras miran al cielo, sabiendo que con nuevas lluvias estarán de nuevo con el agua al cuello.